meses, 2 deles en 15 días. Si foran futbolistas en vez de mulleres, non solicitarían un comité de crise? Silencio. Señor Rueda, rectifique. Remate, por favor, pídolle que convoque ese comité de crise onde estén todas as administracións con 2 obxectivos. O primeiro, revisar que está fallando na protección das mulleres que denuncian violencia machista. E, en segundo lugar, tomar medidas extraordinarias, porque estamos entrando nos meses de verán que todas as estadísticas e todos os expertos nos din que son meses críticos. Reforcen a protección da vida das mulleres. Non respeta as mulleres do meu partido, polo menos respétese a si mesma. O sea que esta frase vai persistir durante moito tempo. Se houberan asesinado a 2 futbolistas, hubiéramos feito un comité de crisis. E iso non é frivolizar, iso é poñerse en ridículo, señora Pontón. Para eu enfadarme coas cousas, cos disparates que acabo de escoitar decir, tenía que tomala, por desgracia, máis en serio do que a tomo, sobre todo cando fala destes temas. É moi duro escoitarlle decir que a nos dan igual, que normalizamos todo isto, que non nos preocupa, que haxa asesinatos machistas, todo iso dixo vostede. Mire, se non o cree, non hai dereito que o diga. E se o cree, non hai dereito que este aí sentada, señora Pontón. Sinceramente. Todos os respetos vostede de que vai. Non lle aceptamos este sectarismo, non lle aceptamos estes disparates e esta falta de respeto. Nin o meu grupo, nin eu mesmo, nin tantos e tantos centos de miles de galegos que nos dan a súa confianza.